Jacob Zuma, o presidente sudafricano que onte tomou posesión do cargo, ten pouco en común con Mandela ou Thabo Mbeki, os seus predecesores e artífices da inmensa transformación vivida por África do Sur dende 1990, tanto no plano económico como político e social. Pretoria representa hoxe o 19% do PIB africano e todos recoñecen o crucial papel que desempeña no continente, tanto como potencia como modelo. Por outra banda, os piares esenciais da política levada a cabo polo Congreso Nacional Africano, baseada na integración da pluralidade étnica, garantías plenas do equilibrio democrático e loita contra a pobreza, aseguraron en termos xerais a estabilidade do país con plena solvencia ante o resto do mundo, aínda a pesar do inexplicable rexeitamento de Mbeki ao consenso científico mundial a propósito da sida. Pero Zuma é diferente. É zulú, xosas eran Mbeki e Mandela, polígamo declarado e con abundantes sombras de implicación en corrupcións varias. Mbeki e Mandela caracterizáronse sempre pola integridade moral e financeira. Non obstante, especialmente dotado para a comunicación, conta cun gran caudal de popularidade, ao que agora deberá sumar mestría suficiente para non deixarse enredar no populismo fácil e estragar o inmenso capital que recibe en herdanza. Poucos dubidan das súas habilidades políticas, labradas dende a proximidade a Mandela, no cárcere onde aprendeu a ler e escribir, é resultado dunha entrega absoluta á súa formación política durante as tres últimas décadas, que en recompensa, agora, confioulle esta comprometida misión. Con Zuma chegará a Pretoria outro estilo, outra forma de facer e de entender a política, pero deberá afrontar os mesmos retos: preservar a cohesión social e étnica, salvagardar a diversidade e fortalecer a vida democrática do seu país, asegurando un reforzamento activo da loita contra a pobreza. A maiores, terá que lidar con esa disidencia interna que aínda confía na alargada man da xustiza para retiralo da vida pública. Con Zuma chega ao seu remate a longa transición sudafricana, con novas esperanzas e vellas inquietudes.